Moi boas, míster, que tal? Unha xornada máis e, bueno, estamos falando do último encontro do que ven a ser o 2024, xa rematando a primeira volta. Quero que me fales un pouquiño de como ves o equipo para este encontro, que me analices ao Club Deportivo Valladares, un equipo que ten necesidade de puntuar, son equipos peligrosos, salen con todo. Bueno, fala un pouquiño de como ves ti o encontro. Boas tardes. Bueno, veo un encontro perigoso. Esa é a palabra que o definiría. Dado que é un equipo que empezou ben a Liga, leva unha racha mala de 5 ou 6 xornadas sen gañar, é un campo super difícil, é un campo super estreito ademais, bueno, é un campo moi peligroso. O rival é un equipo que se está a adaptar á categoría, eu creo que ten para sair de aí, eu creo que pode sair, e bueno, nós temos moitas baixas, é un partido moi importante para nós. Sí, sobre todo polo mero feito de vense dunha derrota que, bueno, o equipo tuvo moi boa imaxe, pero non quita que é unha derrota, unha victoria neste último encontro deste final de ano sería moi boa por equipo. Si, está claro. Si nós estamos a falar de que estamos nunha mala racha non de resultados, ni moito menos, que é unha puntuación brutal, senón de mala racha por lesionados, por moitas ausencias, estamos acumulando agora o tema de as sancións por cartóns amarelos, bueno, nos sacar unha victoria sería moi bo porque nos supón chegar ao parón, recuperar a xente, chegar ao mes de enero xa con 3-4 xogadores máis que contamos que se recuperen, limpiar a moitos xogadores tamén de amarillas, bueno, por eso para nós é importantísimo este partido, vamos con moitas baixas, pero bueno, a xente está preparada, está concienciada, está mentalizada, xa non é o primeiro partido, nin é o segundo que temos moitas baixas, e bueno, queremos competir. Sobre todo ti destacarías, falarías cos xogadores do día que se xogou contra o Atlético Orteixo, que máis ou menos é un encontro similar, é un equipo que tamén o Orteixo ten unha plantilla para estar moito máis arriba, me imagino que para vos o vosso punto para encontrar é un partido así como Orteixo. Si, o partido de Arteixo dounos moita moral, iso é verdade. Bueno, é que ir con 7, 8, 9 baixas que podemos ter moitísimas baixas, pero bueno, xa sabemos, nós temos a xente que está, a xente que vai ir, os 18 que vayamos van a estar mentalizados, van a estar preparados, xa o demostraron, os xuvenís que veñan con nós están preparados porque adestran con nós todos os días e dan o nivel. Bueno, é certo que é un momento que estamos a pasar este pequeno bache, pero se sacamos un resultado moi positivo, bueno, temos logo moitas opcións de ir para arriba, de mellorar, de recuperar a xente, bueno, por eso para nós é un partido moi importante, é un campo complicado porque é de reducida dimensión, é moi estreito, é un campo que é moi importante a pelota parada, é moi importante os saques de banda, é moi importante estar moi concentrado os 90 minutos, saques rápidos, bueno, eso eles o dominan, é o seu campo, eles estarán pensando que teñen un partido para sacar 3 puntos e salir de aí abaixo. Xa para rematar, quero que me fales un poquinho do tema dos lesionados, que me fales de Juanín, Caraván, dos xogadores que, bueno, espero recuperar como Jaichenko. Bueno, esta semana temos a posible baixa de Manu Vilariño, que non pudo ir treinar por gripe durante toda a semana. Hugo e Elías están tocados, non sabemos se van poder xogar ou non. Jaichenko e Juanín están empezando a adestrar co grupo, pero claro, ainda non pode xogar, non están para xogar, porque levan moi poucos entrenamentos encima. Caraván ainda non empezou a trotar. Bueno, a ver se recuperamos xente, logo está Brais Calvo, que aínda tampouco pudo facer nada, eso xa é máis larga duración, igual que Ángel, que xa nada. Bueno, contamos con que recuperar a 2-3 xogadores deses cando pase as Navidades, ou por lo menos cando pase a primeira e segunda xornada de Liga, que xogamos aquí na casa, de enero. Bueno,
pois a ver se recuperamos xente, porque necesitamos, porque é normal, ao fin e ao cabo ter 8, 7, 6, 8 baixas é unha brutalidade, é moitísimo, ao final estás con case a mitad da plantilla fora, bueno, pero xa dixeches, partidos como Arteixo, estas últimas semanas, o Arosa, Ourense, con moitas baixas, bueno, estamos competindo, estamos xogando ben, a xente está ben, non hai problema, vamos a seguir. Moitas gracias. A vos.